Imos apoyar o resto de enmendas dos outros grupos da oposición porque entendemos que van encamiñadas no mesmo sentido. Houve unha serie de críticas xerais ao propio texto legal que desgraciadamente non parecen facer reflexionar o Partido Popular. É unha lei carente prácticamente de utilidade que só regula un catálogo e un consello. É unha lei baseada en principios liberais totalmente alonxado, repito, da economía social e do concepto de economía social na transformación da sociedade e, polo tanto, podería rematar aquí, irme e finalizaría. A verdade é que resulta asombroso que sendo a emenda de Alternativa Galega de Esquerda un panfleto nin siquera teñan capacidade a señora deputada do Partido Popular de entendela. Para ser un panfleto e cortiño, asombreme bastante que non entendera o sentido da emenda e nin siquera fixo referencia a nada da intervención. Volto a repetir, non sei se a entendeu ou non. A realidade é que temos un nivel de ocupación no noso país laboral que voltou aos niveles do ano 2001. A realidade é que resulta paradoxal que o propio conselleiro trasladase antes a relación co emprego industrial cando se destruiu un 13,4%. A realidade é que a Xunta de Galicia recortou desde 2009 un 51% dos orzamentos para o emprego, é dicir, para a inserción laboral, etcétera, etcétera. O temos debatido en outras ocasións nas comisións. A realidade é que se recortou o gasto social en 641 millóns de euros e, polo tanto, recortouse o emprego público e suprimiron moitas prazas tamén de emprego público. A maiores, aplicación desas tasas de reposición. A realidade é que a tasa de actividade de Galicia é a peor tasa de actividade, a segunda peor do conxunto do Estado. E, polo tanto, o que non poden pretender é que mediante o autoemprego se solvente precisamente todo o emprego que o Partido Popular leva destruído nos últimos anos. A economía social non é unha ferramenta para solventarlle os seus problemas. E, ademais, se vostede quer facer referencia precisamente ás entidades católicas, eu pois estou de acordo e lle pediría, por favor, que estudiase os datos e as denuncias que Cáritas ten feito pois, a respecto da situación laboral e da situación... por favor, eu pediría á Presidencia que pedira un pouco de respeto á deputada que está facendo un aceno de que, como que esta deputada que está intervindo está tola. Pediría un pouco de respeto. Sí, sí, pediría un pouco de respeto porque eu non fixe ningún aceno en ese sentido, respetei a intervención a pesar de que se nos dixo que a emenda deste grupo parlamentar era un panfleto. E, polo tanto, o que temos sobre a mesa son uns datos de Cáritas que nos fala da pobreza que hai entre a clase traballadora e que ter un traballo a día de hoxe non é seguro pois de ter asegurada unha vida digna e que non se están a atacar as causas estruturais da pobreza no noso país. E, polo tanto, se o Partido Popular quere falar das recomendacións das entidades católicas, que fale destas. A referente outra vez ao texto legal presentado, obviamente entendemos que é imprescindible a devolución deste texto para que se faga algo meramente útil, porque, xa repito, non hai medidas concretas na lei para fomentar a economía social, para fomentar o cooperativismo. Non hai nada concreto máis aló do catálogo e máis aló do que ten que ver con ese consello que realmente non vai asegurar absolutamente nada. Non é seguro de que se fomente nada neste sentido. Os fondos de capital risco non son un modelo de financiamento válido para a economía social. É antítese a economía liberal da economía social. Volto a trasladar aquí que non se pode rexir a economía social, que debería ser un método de transformación social, polos principios liberais económicos. É absolutamente absurdo, absurdo. O sea, non cabe na cabeza de ninguén. E volto a repetir que se desprece aquí o termo tan importante para nós, o dixeron o resto de voceiras tamén, do que é a igualdade, que non está presente en ningún lugar, a igualdade entre mulleres e homes nesta lei, que non está presente o a visión de xénero na lei, que non existe a transversalidade que tanto se cacarexa,
pois a verdade é bastante preocupante. E volto a dicir que non estén as entidades, a totalidade das entidades sindicais representadas, é unha eiva, porque hai problemas tamén para os traballadores e traballadoras das entidades sociais. A verdade é que é bastante lamentable estar debatindo isto e que o conselleiro este whatsappeando co móvil. Sinceramente, ben, remato xa, entendemos que esta lei ten que devoltarse, que non hai posibilidade, por favor, posibilidade de camiñar no eido social con este texto legal, e dende logo esta atitude que está manifestando o Grupo Popular non é a máis adecuada para ter un debate sereno sobre o que ten que ser e serio a economía social no noso país. Gracias, nada máis e moitas gracias, señora Solla. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Adán.